Ola, benvidos ao partido pola permanencia en primeira. Hoxe enfréntase a Xabaríns o Club Pontevedra B. E a ver que nos depara este partido. E nada, antes de que comece o primeiro punto do partido, imos decir a convocatoria por parte dos dous equipos. Empezamos cos Xabaríns, con Alba Otero, co 3 Fati Núñez, co 4 Alicia Miragalla, co 6 Lana, co 7 Ruz, co 8 Amaya, co 10 Alba Torrón, co 11 Natalia Mosquera, co 12 Natalia Otero, co 13 Paula Rizos, co 15 Carla Gómez, co 16 Carmen e co 19 Nadia. Por parte do Pontevedra, na súa convocatoria temos co 10 a Lucía Souto, co 20 a Lucía Rodríguez, co 33 a María, co 88 a Lucía, co 15 Nuria, co 3 Noa, co 8 Antía, co 6 Raquel, co 18 Tere, Raquel co 21, Cristiá co 1, Lucía co 14, Lía co 28 e Carmen co 12. Como de costume, como árbitra temos a señora Bouza. Vamos proceder co saludo reglamentario. E nada, isto vai comenzar. No seteto das Xabaríns temos a Natalia como líbero, a Alba máis a Alicia como centrais, de colocadora a Alba, e por 4 estará Rizos e Fátima, e de opuesta Lana. E a ver que tal. Sobre o papel temos a Xabaríns como favoritas. A ver si cumplen o seu papel e solventan este partido sen máis dificultade. Penso que necesitan non cometer moito fallo máis alá de levar a cabo un nivel de ataque máis de recepción. Salen por 3 con Alicia, defenden as de Pontevedra, pinta, suelo, punto para Pontevedra.
Volven sacar as de Pontevedra, que comenzaron sacando neste partido. Ace para Pontevedra. Casi se equivoca a colexiada. E nada, empezamos 2 abaixo, a ver se somos capaces de cambiar agora nesta recepción e empezamos a puntuar. Saca outra vez, mala recepción, parece que pica un pouco o saque, non é demasiado potente, pero moi cerca da liña, complicas un pouco a recepción. Agora sí, baixo saque, presión. Sacamos a colocadora. Alba saca desde o suelo bastante forte. Mala recepción, pasan a free, comen a free. Comezamos mal. Punto de brazos para Pontevedra. Decide ben, positiva, sale con Fati por 2, moi ben, blockout. Moi ben. Saca Fátima, que logrou o punto por 2. Nesa rotación un pouco maldita ás veces para todos os equipos. Saca floating, o floating, cerca da rede, vai free, hai que levantala, Lana positiva, sale con Lana outra vez, punto, 3-4, parece que van afinando un pouco a puntería. Saca outra vez Fátima, un floating. Pita falta de rotación, non sei por que apita, a verdade, porque xa é a segunda vez que están nesta rotación. Parece que ao final tiña razón a colexiada Boza tras falar ca capitana de Pontevedra. Saca de novo, salen por 2 elas, coloca por 4, a primeira pelota para Carrizos, pinta, pega un pouco vendida na rede, pasa segundo toque, levanta, 4-5 para Pontevedra. Vai sacar a xogadora 18, Teresa, para Pontevedra. Saca, sale por 3 con Alicia, moi bo remate, unha pena. Lana por 1, volven defender, reconstruen por 4, bo remate por 4, Rizos para 6 con Fátima, vaise fora, 4-6. Penso que falta al final un pouco de puntería no ataque para puntuar mellor. Están sacando bastante lonxanas de Pontevedra, salen por 3 de novo, machaca Alicia, terceiro ataque, primeiro punto. A verdade é que unha pena, está atacando moi ben. Agora atacou cara 1, as outras 2 veces por 5, vai ao saque. Toca lle defender por 5, bo saque, salen por 1. Boa diagonal por parte de Rizos, é verdade que moi ben buscado, deben ser todas así, xa que non lle van a defender unha.
Volve a sacar a Alicia. Empate a 6. Bo saque. Punto directo. Temos a Alicia, a nosa central, moi enchufada no partido. Moi bo saque outra vez. Salen por 4, un pouco pegada a rede, finta de novo, sale por 4, finta, punto para Rizos, non era unha pelota fácil, era un pouco patata caliente. E nada, de novo Alicia o saque, que lle está dando a vida neste comezo de partido a Xabarís. Moi bo saque, salen por 4, boa defensa por parte de Fati, de dedos. Rizos pasa a Free, reconstrúen, salen por 1. Fátima na defensa, pero punto para Pontevedra. Entra de novo a nosa líder Natalia. Corto, en diagonal, punto. Estamos un pouco frouxas na recepción, máis na Free, que debemos estar un pouco máis en tensión para levantala. Vale, boa recepción de Fati, sale con Rizos, línea 6, e punto. Toca Yalana o saque. Unha xogadora que lle pesa o ombro. Saca forte desde abaixo, golpe seco, reciben ben, salen por 4. Alba pasa a pelota, segundo toque. Free, desta vez levántana, vai salir por 4, Rizos, por diagonal. Semella de que tocaron a rede. Os xogadores de Pontevedra. No bloqueo, volve a sacar Lana desde abaixo. É un saque que pica, 18. Fora, pero justo, verdade, bo intento por parte de Lana para levarse un saque directo, pero non. Saca a xogadora número 1, saca un salto a rede, punto para Xabarins. Saca Rizos, unha das mellores sacadoras, por non decir a mellor sacadora dos Xabarins, un saque en floating, moi picante. Segundo saque fora para Xabarins, 11-10. Saca a número 28. Recibe, sale por 4 con Fátima, salta un pouco antes, unha media finta. Sale la Free. Reconstruye por 6, bloqueo da central de Pontevedra. Once iguais, de momento o partido está igualado. Saca, Fati recibe, sale con Fati de novo, fora. Falta un pouco afinar a puntería. A intención era boa, pero o contacto coa pelota non foi bo. Saca Pontevedra, recibe positivo, sale con Alba, finta, rede.
Fati positiva, sale con Fati. Buena, volve de volta para Xabaríns. Está Lana, fora. Tempo morto. Parcial totalmente desfavorable para Xabaríns. Complicase un pouco o primeiro set. Penso que deben replantear un pouco as cousas. A ver se Andrés pon un pouco de orden. Deixar de efecto este tempo morto. Precisamos de un punto a noso favor para romper esta racha negativa. Sacan de novo, recibe Alba. Punto para Alba. Boa recepción, bo ataque, a verdade. Resárcese do fallo anterior. E toca ir ao saque. Vai sacar en floating. (12-14), dous abaixo, Xabaríns. O saque. Pasan a free como poden. Ten que ser punto. Sale con Alicia. Fora, que pena. Que pena. 12-15. Cuarto ataque para Alicia. Un punto. Penso que lle quedou un pouco baixa e non pudo envolver ben a bola. Pasan a free por 6, arrisca Rizos. Dedos, defende Alicia. Volve a primeira. Sale por 4, Fati. Toca no bloqueo, Fátima de novo. Toca na varilla. 12-16. Penso que sería bon cambio no Xabaríns, nas das bandas, para meter un pouco de gas no campo. Fátima de novo, bo ataque, levantanas todas, complícase moitísimo, e punto de brazos para Pontevedra. Vemos un pouco de resignación algunha das xogadoras, pero como non volvamos a racha positiva, imos de carallo. Sale con Alicia, deféndenas todas, pasan a segunda, levanta Lana. Foi tocada a Bouza. Foi tocada, pero foi punto para Pontevedra. (12-18), tempo morto de novo.
4. Fátima contra o bloqueo, reconstrúen, salen por 6. Pai primero por fora. Andrés chama nova incorporación para os Xabaríns. Paula, a xogadora do MD. Ten moito nervio, recibe moi ben. Recibe Natalia. La de Iana, pasan como pode Alicia, reconstrúe Pontevedra. Atacan a 1 punto. 12-20. 8 abaixo Xabaríns. Saca forte. 13. Recompoñernos ainda posible, saca Alba, o saque, quita ya retención, agora que non foi a mellor colocación, 14-20. Alba con Lana, un pouco pasada. Por 4. 15-20. Volvemos a racha positiva. Penso que Alba ten que meter o saque. Temos un cambio por 3. Entra Amaya, sale Alicia. Non sei se ten algún problema ou pasou alguna cousa. Saca Alba no saque, volve de novo Xabaríns, sale por 4, Paula, fora, un ataque con moi boa intención, pero vaise fora, diagonal larga, 15-21, saca de novo Pontevedra, penso que debemos cambiar rápido, recibe ben, está por 4 Lana, bloqueo, nada, 15-22. Va a entrar a la Carmen, cambia con Lana. Otro refresco. Que son 3 otros cambios. En filas de Xabaríns. Vamos a la. Coloca Carmen, pasan a como poden. A 6-22, salen por 3 Pontevedra e non lle sai ben, vaise fora, saca por primeira vez Paula neste partido, floating, é unha free, sale por 4 pedacitos. Deféndenas todas, pasa segundo toque, levanta fácil Alba, sale con Carmen, por 4, defende un brazo, pasa segundo toque, free, creo que ten que salir por 3, 2, toca na rede, punto para Xabaríns, venga, 17-22. Precisamos meter o saque, senón imos pa a puta tumba. Saca Paula, eis, unha liña, un novo saque, isto é o que precisaba as nosas xogadoras, un punto de inflexión, o cal poden dar as xogadoras de refresco no banquillo, saca de novo, floating, saque picante, resta de reciben ben, salen por 2, vaise fora, 19-22,
Outro saque para Xabaríns, piden o tempo morto. Pasan un pouco de presión a Pontevedra. Agora Andrés pídelle orden ás súas xogadoras, xa que ás veces poñense un pouco nerviosas a hora de ver quen toca a pelota. Mais ben o que precisa o noso equipo é un pouco de coordinación entre xogadoras e orden. E nada, precisamos de que Paula meta o saque, xa que é despois de tempo morto. E nada, a ver que sucede. 19-22, 3 arriba Pontevedra, saca, era iba xusto, saque directo, botas as mans á cabeza, non se pode creer. 20-22, está lle dando a vida, eu xa orixen, facía falta un refresco, parece que foi no momento xeitado, saca fortísimo, lía un pouco Paula na rede, xa que pasaron a pelota ao primeiro toque e non lle saleu ben pasala a primeira. A señora Rizos, saca Pontevedra, complícase, levanta unha man Alba e sale con a finta Carmen. Foi punto, 21-23, saca a Maia, saque, este oxígeno para Xabaríns, saca de novo a Maia, precisamos que meta o saque, bo saque, magia, Andrés nega coa cabeza, por favor, non mete o saque, do saque de novo, reciben ben, salen por 6, boa defensa de Amaya, levanta o bloqueo Alba, botan por fora a Pontevedra, 24-23, tempo morto de novo, necesitamos meter o saque, repito, hai que meter a pelota en xogo, non regalar nada. Saca Maya. Non son capaces de levantarlo. Saca a xogadora 21 para o Pontevedra. Señora Bouza, no, home, non pite eso. A que invadeu foi a xogadora do Pontevedra, Alba non invadeu.
estaba saltando de maneira desfavorable. Gesticula, como sempre, armando o show. Entonces a rede, 24-26. Seta abaixo para Xabarins. 0 para Pontevedra.
vai comezar o segundo set. Temos cambios no sextete de Xabarins. Entra Carmen por Lana na posición de oposto. Primeiro punto para Xabarins. Remata o xogador de Pontevedra contra a rede. Saca Alba de novo. Punto directo. Na recepción de Pontevedra. Veña, veña, veña. Levanta Natalia, sale por 3. Alicia, punto, Merecio. Está rematando moi ben hoxe. Só le contactou mal unha pelota. Punto directo, gran diagonal. Eso é o que precisamos. Saca Alba. Punto directo, 4-0. Veña, veña, veña. Que tiran en tempo morto. O tempo morto era cantado. De nuevo Alba, punto directo, iso é 6-0. Veña, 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 vamos, non decaemos. Outra vez, 7-0, veña, veña, veña. Vemos nervio, o entrenador de Pontevedra. Veña, outra vez. Por 4, defende Carla. Entra a rede, el remate por 4, 8-0. Va. Veña, veña. Outra vez. Vai Free, hai que levantala. Levanta Carmen. Vai con Alicia, sale. Está imparable. Eso é, vamos. 9-0, veña. Saca de novo Alba. Moi boa, saca directo outra vez. 10-0, veña. Juan un cambio. Entra a xogadora número 1 pola 3. Estaba recibindo un 6. Toque, con Carla, vai por 6, sale por 1, Paula punta, punto, 11-0,
faltas. Temos unha gran actuación no saque da nosa colocadora. Estamos dando a vida. Saca de novo a matar. Punto directo, 12-0. Piden outro tempo morto. Outro punto para Severins. Vamos. Isto denota que algo fallou no primeiro set. Penso que non pode ser admisible ter que pedir un set para espabilar no partido. Punto de Paula, Lini. Casi me sabe dicir 5, pero non. Foi unha dominada, Lini. Remate por 4, punto para Severins, 14-0. Saca algo de novo. Reciben ben agora. Mala colocación. Creo que tiña que ser 16, non o sei xa. Reconstruen por Carmen, primeiro punto para Pontevedra. 15-1. Saca a xogadora zurda número 12 para Pontevedra. Saca fora. Vemos a súa frustración tras fallar o saque e con este marcador tan desfavorable. Saca Rizos, outro seguro a hora de sacar. Parece que neste segundo set afinou un pouco a puntería. Saque corto, complícase un pouco a recepción. Rematan por 6, sale con Alicia de novo. Outra diagonal. Está sendo un seguro de vida. Gran actuación. Inconmensurable en ataque. 17-1. Saca Rizos. Complícase a recepción. Carmen. Fintra contra o bloqueo. Creo que non era a mellor idea. 17-2. Saca a xogadora número 10. Como pode, van a pasar Rizos de brazos. Sale por 4. Una puja 1. Normal. 17-3. Carla pide calma, ten razón. Solo precisamos llevar a cabo un cambio. Natalia positiva, sale con Carmen.
Diagonal cara 6. Defensa tocada e punto para Pontevedra. Escoitamos os cánticos dos xogadores de Pontevedra que se veñen arriba. Recibe Carla, positiva. Alicia pinta. Pasa o xogador a 1. Punto para Xabarins. Foi un remate un pouco suco. La receptora de Pontevedra. Pita Ana Bouza fora. Saca Alicia. Coloca por 2. Levanta Rizo. Reconstruen por 4. Remata por 3. Levanta Chirla. Punto. Veña. Non debemos dormirnos nos laureles. Mientras jugadora número 28 en Pontevedra en cambio nunha das dúas centrais remata na diagonal corta Carmen pinta vai ao suelo Alba, non é capaz de levantala. Saca de novo a central número 18 de Pontevedra. Sale con Alba, defenden, salen por uno, andan as berzas, non saltan ao bloqueo. Piden tempo Andrés, partido tras o tempo morto, saque corto, levanta Paula, sale por 3, pasa no como pode Alba, reconstruen por 6, con Natalia, con Carmen, pasa Alba de novo de brazos, reconstruen por 2, vale, Alba, Carla, de dedos, 6, Carla de novo, gran defensa, Carmen outra vez, una punta desde o suelo, 19-17, non lle podemos facer feos a este punto. Saca Carmen. Vaise largo. Hasta 9-8, que se acabe este xa, por favor. Saca a xogadora número 21, de Lavalce. Este de Rizos, sale con Alba. Pásana. Sale por 1, por 4. Defenden, reconstruen, tapa por 4. Buscando a tocada por arriba del bloqueo, vaise fora. 19-9. Saca de novo, recibe en Rizos. Sale Alba, punto. Vaya vida, vuelven a confiar por 3.
nosa colocadora. Temos cambios nas filas do Pontevedra. Entra a xogadora 21 pola 20 e a 15 pola 12. Toca Alba na rede, a punto. 21-9. Saca Carla. Non foi titular neste partido, pero ahora está sendo imprescindible. Saca Flotin. Flotin que pica moito. Levanta Salafrín, número 20. Vai corta, levanta Natalia, sale por 4. Tocan na rede, levantan, reconstruyen por 4, Pontevedra. Están punto de frío de dedos. Buscando a reunión corta. Saca a receptora número 1 de Pontevedra, 21-10. Manotazo, coloca Carla para 4, para Rizos. Depois se lla olla a xogadora número 15 de Pontevedra, xa que fixeron 4 toques. A xogadora número 15 era o terceiro toque para o equipo de Pontevedra, debía pasar xa. Saca Alba. Central de Jardins. Vai en Flotin. Saque directo, mala recepción. Veña, veña, veña. Saca de novo. Complica un pouco a recepción. Punto directo. Outra vez. 24-10. Veña, veña. Vai de novo Flotin na nosa central. Punto directo, parece. Bueno, igual no. Non é capaz de pasar. Pero sigue a punto directo. 25-10. 1-1 en sets.
E nada, comeza o terceiro set sacando Pontevedra. Remata a 5. A verdade é que hoxe as nosas centrais están dando a vida ao equipo. Saca Alba. Penso que debemos seguir con esta racha hasta o final do partido, xa que nos dará a vitoria. Saca Alba de novo. Sale por 4, Alicia. Alicia non, perdón, Paula. De novo por 3. Desmacha a pelota Alba. Dedos da colocadora de Pontevedra, 4-0. Alba de novo saque. Por 3 de Alba, pero foi rede no bloqueo a las xogadoras de Pontevedra. 5-0 de novo, racha negativa abaixo, como no set anterior. No 5-0 piden tempo morto. Toque ao noso campo, sale por 2. Levanta fita Carmen de novo. Rizos, finta, levántana, pasa o segundo toque. Salvan. Mala colocación, la colocadora de Pontevedra. Vemos unha gesticulación un pouco pola resignación e a frustración tras un novo fallo na colocación. Fallo agora de Alba no saque, pero non pasa nada, xa que gañamos o anterior set gracias ao seu comezo no saque. Saca agora Pontevedra, xogadora número 10. Vemos agora unha confusión a hora de levar a cabo a colocación entre a nosa colocadora e a receptora Paula Rizos. Veña chicos, bueno chicas, perdón. Fallo no
saque. Toca a liña de fondo. Saque inválido, punto para Xabarins. Saca agora Paula Rizo, se vai á rede. Veña. Non nos deixamos levar pola designación. Un fallo teno calquera. Recibe Carla. Sale por 3. Remata por 5 a nosa central Alba. Punto de novo. Están sen un seguro de vida as nosas centrais. Entra agora Alicia, que tamén estaba facendo unha gran actuación por 3. Pelota que toca, punto que fai, saca Alba, plotting, pasa primeiro, toque, intenta esmaquizar a Alicia na rede, pero vaise contra a rede, falla esa penalti, non pasa nada, 8-4, recibe Paula Rizo mal, creo que está un pouco fora do partido. Ten que volver a recompoñerse. Saque contra a rede. Oxígeno de novo para Xabarins. Saca Carmen. Precisamos primeiro saque en xogo. Vai largo, pero bo. Sale para xogador número 1, levántana, pásana, reconstruen por 4, pasa de dedos, levanta a Rizos, sale con Carla, gran diagonal, deféndena. Pinta de novo. Isto é o que non podemos permitir. Os fallos de orden e coordinación do equipo. O resto son gafes do xogo. Recibe ben. Alicia pinta. Pásana de novo. Remata Carmen. Reconstruen por 4 Pontevedra. Bloqueo tocado. Salen con Carla. Pasan o segundo toque. Sale con Alicia, en diagonal, pero deféndena. Vai finta. Salen con Carla. Bloqueo tocado. Saltan o bloqueo a frío, non entendo nada. Levanta Carmen, pero vai fora. Punto para Pontevedra. Creo que un dos puntos, se non o máis largo do partido. Se dá a Pontevedra. 9-7, non pasa nada. Vemos os elentos de Paula Rizos para o equipo. Falla Natalia a recepción, 9-8. Toca recompoñerse. Saca de novo a receptora de Pontevedra, que está facendo unha boa actuación para o seu equipo. Salen con Carla por 4, pinta. A medio punto. De 8, saca Carla, floating. Vaise contra a rede. Primeiro, segundo saque que falla. 9. Toca cambio nas centrais do Pontevedra. Foise fora, pero é un destes saques que non sabes a onde vai a ir. É o turno de Alicia, o saque. Anotan por 4.
Diagonal, mala defensa, punto para Pontevedra. Saca a xogadora número 12 de Pontevedra. Mala recepción. Saque directo. 11 iguales. Saca de novo. Vaise a olla. Non sei que pense. Mandanlle facer un burpee. Non fai, non. Coloca cara atrás. Coloca moitas voltas. Dobles. Penso que non debería complicarse tanto a colocación e colocar máis cara a 4. Outra mala colocación. Salen con Alba, esta vez por un, deféndena. Levanta Natalia, dalle oxígeno a pelota, sale con Carmen. A chirla ao medio, punto. Esta racha está dando a vida a Xabarín. Saca de novo Alba. Vense free. Carmen sale con Alba. Pide un pouco baixa, por pinta. Se queda tocado. Pontevedra. Directo para Pontevedra. Ahora saca 15-13, saca Rizos. Precisamos do seu acerto. Bloqueo para Xabarín. Sorprendente. Estaba ben armado. Escoitamos os alentos na grada do Xabarín. Saca de novo Paula Rizos. Contra a rede. 16-14. 2 arriba para Xabarín. De novo toca rotación en Pontevedra. Saca a central número 18. Vaise fora. Mandan facer burpee. 17-14. Saca ahora Alba. Nosa central. Reciben positiva, bueno, non pega la rede, non é positiva. Tenta de levantar la central. Punto para Xabarín. Saca de novo Alba. 18-14, 4 arriba. Salen por 2.
vai a rede tras o primeiro toque, punto para Pontevedra. Saca agora a xogadora número 21 dende abaixo, largo, recibe Carla perfecta, sale con Alicia, comes un bloqueo, o primeiro do partido, que non afloxe, Azárona por primeira vez. Pasa Alba, nosa colocadora, ao segundo toque, ven Free, levanta Paula, sale con Carmen, desta vez remata forte, Mimá, levanta con unha perna, madre mía, mierda. Pero isto non pode ser posible, home, non vos riades. Vemos cara de resignación a Andrés, non entende nada, eu tampouco. Recibe Natalia, Alicia finta, levantan outra vez, madre mía, pasa Alicia o segundo toque, sale por 4, blockout, punto para Pontevedra, 18-18. Y está en turbo set. Venga, 18 iguales, a ver qué pasa. 21, vai Free, outro campo, salen por 6, boa defensa, Carla diagonal, vale, penalti para Carmen, damos o punto que necesitábamos. Outra vez os alentos na bancada do Sardín, saca Carmen, outra vez a Cuntis, precisamos minimizar fallos, 19 iguales, Andrés Chamalana, recibe, sale por detrás, con Alicia, de novo punto, tras o bloqueo que lle fixeron e a finta que non foi punto, pero temos de novo un acerto para ela, sigue ca súa boa actuación por 3, saca Carla, que é que lle dá un pouco orden no equipo na recepción. Bo saque floating, salen por 4, levanta Carmen, diagonal, outra vez por 4, vaise fora, isto é canela en rama para o noso equipo, 21-19. Vaise a rede, falla un saque, 21-10, 21-20, perdón. Saca ahora a central número 28, que pode ir a calquera al lado, o saque. Aplicas un pouco a recepción, sale con Rizos, diagonal, totalmente fora. Pide tempo Andrés.
lateral que sacou, sale por 6, manotazo, punto, un abaixo para Xabaríns. Saca de novo, sale por 3, Alicia, punto. Dalle a vida, hai cambio, entra a sacar Lana por Alicia. Esperemos que sexa unha decisión acertada. Parece que sí, mete o saque, son dobles. 23-22, veña outro saque así. Hai que poñela en xogo, minimizar fallos. Saca Lana, punto directo. La vida ao seu equipo. Piden tempo morto. Parece que entrou para solucionar o partido, polo menos este terceiro set. Non cantemos vitoria aínda. Antes de levar a cabo o saque, fan outro cambio no filo de Xabarín, sale Carmen, entra Fátima, volve a cancha, saca Lana, mete o saque, salen por 2, pinta, levanta Carla, ahora non pode. 24-23. Desfán o cambio. Sale Fátima, entra Carmen de novo a pista. Piden outro tempo. ...24-23, saca a xogador número 12 de Pontevedra, recibe Carla, Kent, falla polo ímpeto de terceiro punto, 24-24. Rede 24-25, punto de partido para Pontevedra.
Saque directo. Set para Pontevedra. Carmen, un poco más. Ya.
este cuarto set. Punto a favor de Xabaríns. Sale con Lana, con 3, vaise fora. Punta de Carmen. Coloca Carla. Voy con rizos, diagonal. Presión para Pontevedra. Chama de atención a colexiada a xogadora Carmen. Dos, tres. Paula Rizos ao saque. Mala recepción, punto directo. 3-3. Mala colocación, toca Lana na rede, punto para Xabaríns. De novo Rizos. Buscas cosquillas. 26 segundos, atopas. Veña, veña, veña. Retomemos o bo camiño. Se non imos pa o carallo. Pita falta de rotación. Colexiada Ana Bouza. Parece que é unha confusión. Pita nula. Santa manía que ten. Pero bueno, hecho que hai. Saca de novo Rizos. De novo saca no mismo sitio, desta vez saque directo, contacta directamente contra o suelo, na liña. Eso é o que precisamos. Saca directamente a líbero. Salen por 4. Levanta Rizo, reconstruen por 4, pasa a free. Outra free, reconstruen, sale con Carmen, desta vez sí que remata con xeito. Pipe, Natalia un pouco xusta contra a rede. Tocada outra vez, reconstruen, Carmen. Moi ben defender, outro punto largo. Natalia, por 4, Carla.
defende Alba, coloca Natalia, tocada, pasan o segundo toque, pinta los dobles, toque incorrecto de dedos, dobles, punta a favor de Sabarins, saca de novo Paula Ricos, Peña, que isto sexa un punto de inflexión, busca de novo, agora esta diagonal a un no saque, pero vaise fora. Vemos unha conversa entre a colocadora e a bancada de Pontevedra. Saca a xogadora número 10, reciben, sale por 6, gran remate de Rizos, van pasar a Free, levanta Lana, remata diagonal por 5, esa semi. Ataque lento pero efectivo, 8-4, saca de novo, sale por 4, remata a receptora de Pontevedra contra as redes, saca de novo Lana. Hai conversas na rede, Carmen e Alba, saca Lana, mala recepción, punto directo, atopan a zona de conflito na recepción de Pontevedra e a zona de 6-1, un saque largo, está facendo dano, ahora saca cara a receptora, sale por 2, reconstruen por 4, dominada de Carla, sale por 4 de novo, buscan as cosquillas, outra vez, defenden, esta vez por 6, short de efecto e punto para Pontevedra. Toca rotación de centrais nas liñas pontevedresas, saca, recibe Natalia, mala recepción, Carla de suelo, pero non pode solventar fallo na recepción. E nada, seguimos 10-6. Non sei que indica a colexiada na boca. Agora sí, dominada a esquina de Carla, punto para Sabarins. Ese é o que precisamos, puntos e acerto. É fácil decilo, pero complicado facelo. Vamos alá, outra vez Carmen ao saco. Coloca cara atrás, pinta por 3, Carla dominada, fora. Salen por 3, pinta, trepadora, levántana, vai por 4, con iso gorro, parece que poden pasala, toca no bloqueo, isto é un pouco caótico, creo que vai sair por 3, sale con Alba,
da central Alba Torrón. Alba máis Alicia están facendo unha moi boa actuación por 3. Gran tasa de puntuación no ataque. Saca Carla, esta vez non vai en flopping. Saca desde abaixo. Atopa outra vez as costillas. Saque directo. Saca desde abaixo, contra o líbero. Vai ser un free. Quéntase a receptora por gols. Non sei que estaba pensando, pero bueno, para non ser positivo. Piden o tempo morto. Otra vez para Carla. 5-7. Tamén está sendo un seguro no saque. Se non me equivoco leva solo 2 ou 3 fallos. De novo saque directo. Está sacando, alternando o saque de esquina a esquina. Gran actuación, gran puntería. Cambian de líbero en Pontevedra. Entra correndo, saca líbero, vale na cara. Poden levantar, pero son 4 toques. No nos confiemos. Ahora sí, vaise fora. Fallan un saque como se fora un gran punto. Sale Carla, entra Fátima de novo, que entrou titular neste partido. Toca de retomar a súa faceta. Salen por 3. Corta atrás. Reconstruyen por 4. Dan un volta na rede. As dúas Albas. Saca agora a nosa central Alba Torrón. Vai levar a cabo o seu saque flot. Trepadora, bota a man a cabeza, para punto directo. Creo que hoxe non fallou ningún saque. Leva un bloqueo. Creo que en bloqueos van 1-1. Xavarins a Pontevedra desta vez. Vai se lla un pouco a olla. Saca un pouco mal contra a rede. Creo que o primeiro fallo no saque. Pero damos por positivo a súa actuación. Hai troco na liña do Pontevedra.
9-10. Saca a central número 28, que non sei como mete o saque, a verdade, porque, madre mía. Remata Rizos por 4, mala defensa, punto para Xabarís. 20-10. Saca al Otero. Está facendo unha gran actuación ao saque, máis na colocación hoxe. Indo por riba, gañando algunhas disputas na rede. Saca diagonal. Cara 1. Salen por 4, levantan a cinta. Sale con Carmen, diagonal. Salen con a xogadora número 12, a zurda de Pontevedra. Poder rede. Bota a pelota contra las redes, saca Alba de nuevo. Pasa a finta. Pasa na segunda. Ahora outra vez finta de novo. Lana. Vai o primeiro toque. Non sigue. Vamos un pouco máis verzas. Sigue o partido, 21. Falta de rotación, Ana Bouza. Sale con Lana por 3. Defende, pero non se entende a hora de levar a cabo o segundo toque. 22-12, saca Rizos, pero piden tempo. Turno para Rizos, ao saque. Saque directo. Mala recepción. De novo saque para Rizos. Celebran cada punto como se fose o último. Pontevedra 23-13, 10 puntos abaixo. Vaise fora o saque. 24-13. Punto de partido para Xabarís. Bueno, perdón, punto de set para Xabarís. Oxalá fose punto de partido. Punto para levarse este cuarto set, empatar en sets e xogar o quinto.
atrás. Punto para Xabaríns, 2-2 en sets. Ímonos a este quinto set. A ver que nos depara. Imos dar comezo ao derradeiro set. Temos un novo sextete, no cal temos a Carmen de Costa, Rizos e Carla por 4,
e de centrais, a Lana e a Alba. Comunicadora, a outra Alba, e o libre Natalia. Primeiro punto para Pontevedra. Vaise fora o ataque de Pontevedra agora, 1-1. O turno de Rizos, o ataque. Directo, celebra o punto, non extraña. Un set de máis tensión desde o principio. Toca vivir a Fred de Pell. Tenemos ánimo na bancada. Toca Free. Levanta Rizos, sale con Lana. Vai trepadora, pero punto. Vemos ainda así un pouco contrariada, xa que creo que se queixaba de que a colocación era un pouco baixa. Vai Free, sale con Carmen, vai contra a rede. Sale con Carla, diagonal larga, sale por 6, remata contra el breve, toca rotación, saca Lana, entra Alba. Bloqueo pecado, otro 3. Saca número 18, salen por 2 ahora Pontevedra. Alba arregla, Carla pasa a Free. Complica a Free para Pontevedra. Natalia levanta, sale con Alba. Para el punto. Non sale bloquea a favor de Pontevedra. Un remate un pouco complicado estaba eso en la rede. Pero bueno, no confianza suficiente, eso por 3. Esa reflejada, saca Carmen, un saque largo, picante, vaya Free, Natalia, sale atrás, Liliana un poco. Regalo por vemos un poco de desesperación en un aficionado de los Obarines. Vuelve a recepción. Carga por 3. 6-5. Están sacando un poco por 3.
creo que Dinamarca corta atrás, saca a xogadora número 1 manotazo, vai vir free, é fácil, Natalia, sale por 4, levántana de novo, bloqueo stream por 4, bloqueo tocado, aí la coloca ben para 4, tamén sin bloqueo, non sei que estaba sola en Pontevedra, neste caso central, creo que está sendo autora dos bloqueos a favor de Pontevedra, sale por 4 de novo, Tachirla, línea, fora, temos un pouco de ocupación, ahora na línea das nosas, un abaixo, recibe Carmen, iba fora o saque, gracias a Dios que foi unha recepción, el punto igual para os Adarins, creo que estas alturas do partido estamos deixando a un lado os puntos, son necesarios. Saca Alba, sale Cortés, madre mía, sale Polana agora, precisamos, 8-7, unos arriba, neste cambio, un arriba, de nada. Toca seguir este quinto set, toca de sacar a saca fora, este antivólei, non se pode fallar o saque tras un tempo morto, un cambio, saca agora a central 28, recibe ben Paula, sale con ela, remata 6 puntos, xa que non poden pasar o terceiro toque. Seguimos un arriba, non podemos confiarnos. Momento a nosa central. A verdade ten seguro de vida. Fai punto directo. O partido está sendo gracias a ela. Para mí é a súa hora do partido. Fai saque directo. Directamente ás pernas das receptoras de Pontevedra, 11-8, Alvarín na bancada, piden o tempo morto, 3 arriba.
Sae con Lana. Faise fora o remate. Celebran as pontevedresas o punto efusivamente. Saca a xogadora zurda número 12. Sale por 2, con Rizos. Catalana. Para la disputa na rede, a defensa de Pontevedra, vaise fora de súa defensa. De novo turno o saque da nosa receptora Paula Rizos. Bríndanos un bo saque, ven de volta. Sale Colana. Desmatiza a pelota, diagonal por 5, casi remata en 3 metros. Outro tempo morto. Non sei que indicacións lle dará o técnico de Pontevedra. Pediu o tempo. Andrés supoño que pedirá calma e orden, é o único do que precisan. E o técnico de Pontevedra terá que pedir un pouco máis na rete para poder levar a cabo un maior ataque, a ver se se fan que pronto, que esperemos que non. Nada, 13-9. 13-9. De novo a saque de Paula Rizos. Ese floating que tantas alegrías nos ten dado, espero que se extienda. Saca, pero vaise moi cerca da línea de fondo. Quere ceder, tira Andrés un tempo. Creo que nos dan estratégicamente para ver, crear un pouco de nervios. Nas liñas pontevedresas. Nada, 13-10, solo precisamos de 2 puntos que parecen poucos, pero poden ser moitos. Pita colexiada Ana Bouzas a anulación deste quinto e derradeiro set. Vemos como algúns hinchas de Sabadell sondean a bufanda. Sale con Carmen. Pasan ao primeiro. Mala colocación de Natalia. Poden pasar. Boa diagonal, va receptora de Pontevedra, 13-11. Andrés. E fixeran agora un punto Pontevedra, pediría un tempo morto. Creo que están intentando ...14-11, saca Lana, suele ser un seguro de vida no saque. Esperemos que así sexa agora. Creo que precisando máis poñer a pelota en xogo que levar a cabo o saque
4. Partido a favor de Xabaríns. Saltan todas as xogadoras do equipo ao campo a celebrar o partido. Noraboa, chicas. Despois de moito esforzo, levámonos o partido. Hai que proceder ao saludo. A continuación, levarase a cabo a celebración do partido entre as pontevedresas e o Club Levar Noia. E nada, noraboa, chicas. Partido a favor dos Xabaríns. A tarde, despois de comer, ás 4:30, tocará enfrentarnos contra outro equipo desta triangular, o Club Levar Noia.